veña, encendeu a luz, como que non? Por que veño facendo hoxe ese baile mongol que era tal? Que é un baile moderno ou é un baile ancestral? Porque, mira, se lle preguntas a un rapaciño de 5 anos non sabe do que fala. Verdad que é unha historia, esa liña do tempo, é máis difícil de entender e concretar, eh? Vamos falar un pouco deso, porque hoxe temos unha receita... unha receita como versionando cousas de fai moito tempo, unha salsa menier, porque temos un lenguado increíble, vale, para facer unha menier, pero hoxe imoslle meter... Pois, eu que sei, unha historia un pouco máis do noso. Unhas patatas de luz en cuarteiróns, dixe aquí na nosa Galicia. En cuarteiróns, e cas súas especies. Pero anda que temos que saber onde Raufa nos trouxo estes pescadiños, Teñen boa pinta. Ademais, ahora falamos de alguna cousa deles. Ahora vamos a ver o que di o noso reporteiro recadeiro. Rafa, de onde traes o pescado hoxe logo? Ola, Mariñas, oído en Cangas, chef, na Península do Morrazo. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E se queres linguado, eu veño onde está, pois un dos mellores, como non, aquí nas Rías Baixas. Por certo, ábrese o telón e vese a un atún e unha barra de pan. Como se chama o estilo musical? O reggaetón. Atún con pan, atún con pan. A mí me gusta el agaso, atún con pan. Preséntovos a Óscar, do Siempre Pepita, non? Que é o nome do teu barco. Sí. Un homenaxe a tua nai. Morreu xa fai 6 anos, e aí antes chamabanlle Nueva Alaska, e claro, quixenlle un homenaje a miña nai, puxenlle o nombre coa Virgen do Carmen e todo, no dibujo. Sí, señor, como ten que ser. Un bico a todas as nais. A ver, nos vimos a por lenguado de area. Sí. Primeiro, que tipo de pesca practicas con este barco? As vetas e os miños. Na temporada ahora estamos as vetas, que na primavera, verano, co calorciño e tal, para pescar o lenguado areoso, ese que lle chamamos nós, que é a época del, é onde podes ganar algo tal. E despois a faneca, o salmonete tamén, que ven na época co calor e tal, é o que veña. Nós non vemos o que veña. E agora pregúntoche, a como vai o prezo deste linguado? Este lenguado estaba últimamente a 12, 14, así, se hai pouco, aumenta un pouco máis, 16 e tal, pero por o normal 12, 14. No mercado? Mercado. Vale. O sea, no mercado, na lonja. Na lonxa. Ahora na plaza iso é moi diferente. Un pouquiño máis. Se temos en conta o traballo que dá sair ao mar, e hoxe que está a calma podre, como está a calmiña ao mar, pero ás veces non é así, non? Non, hai, por exemplo, ayer hubo mar de fondo, bastante, claro, teño un mariñeiro que ainda é novo, non estaba ben adaptado, e queiras o non, mareste, e tal. E despois queixámonos do prezo do peixe, bueno, de moitas cousas, pero é que ben o merece. Dime unha receita, ti que ademais foches mariñeiro, perdón, mariñeiro eres, cociñeiro. Cociñeiro, gustame moito o lenguado a plancha, con as gotitas de aceite por riba, un pouquiño de sal, e nada máis unha patatiña cocida da casa, e listo. Iván, o produto é de calidade superior, isto non hai dúbida, porque ademais, sendo da ría, non hai nada máis que explicar, non? Pois veremos a ver que fai Iván na cociña, e a ti, Óscar, gracias por atendernos. Nada, gracias a vosotros, para, por lo menos, echar isto pescado para arriba. Home, claro, para iso estamos. Que sepan que de las rías, o mellor pescado que hai. Está che bo. Que sepan que o pescado das rías está moi bo. O tipo, falábamos, é impresionante, Óscar chamaba, se non falábamos marajotas, chinchos, fanecas, sargos, lubina, rabaliza, que é o mesmo, non? Según o tamaño. E lenguado da area. Mirade isto, porque eu podería... Como estás, ó? Que tal? Mirade que frescura. Onde se ve a frescura deste peixe? Mirade, aquí. Viches esta baba? Cando esta baba está aquí, sabemos que é fresco.
fresco, os ollos, moitas cousas. En algún pescado, as agallas tamén, que este é difícil de verllas, pero mira, aí, carnosiñas, eso que temos que ver. E polo tanto, vale, sabendo que temos o produto xa na casa, aí, pegado, que casi tiras, algún tira a caña pola ventá e pilla un lenguadiño destes, Mirade, o máis importante é o frescor, o máis importante é o seu traballo, é o importante, polo tanto, nós como chefs, nós como cociñeiros, estés na casa ou non estés na casa, cando colles unha cosa, respeto absoluto polo traballo que hai detrás. Respeto absoluto. Por eso, nós non podemos fallar a receita. Isto é facilísimo, Vamos coller por aquí unhas patacas que sexan máis ou menos as mesmas, Todas, mirade, así. Que sexan ben parecidas unhas cas outras, porque así tamén se nos van cocer antes. Eu creo que con estas podenos valer para a guarnición de hoxe, Vou coller isto por aquí e mirade o que facemos. Mirade, é tan fácil como coller e darlle un toque así, vale? A nosas patacas, é así. Vamos ir facendo iso a todo. Por qué? Porque vamos a darlle un corte moi fácil, moi sinxelo. E ímolas a adobar. Non encendimos no forno fai un momento. Ímolas a adobar para que despois collan e tal. Non vos sonan as patacas deluxe? Non vos sonan? É as que comen aí nestes sitios, ben sabedes onde que estou falando. Ali, e veñen de non sei onde, ali comen nelas, teñen unha población ben gordiña. Cuidado. Cuidado. A pataca pódese comer. E hoxe, por riba, imos facer o forno. Polo tanto, levan menos aceite, menos historia, e mola moito máis. Pero temos que ter en conta que temos que ter unha cociña equilibrada, comer un pouco de todo. Mirade, que facemos aquí? Se facemos este corte así, e facemos este corte así, temos as nosas chismas. Este é o que quero, este corte. Vámonos facer ben rápido, de acordo, para que nos sexa, vale, doado, despois metelas. Porque onde as vou adobar hoxe? Hoxe vou nas adobar nunha bolsa, estamos modernos hasta pa eso, Mirade, paca e paca. E non temos, oiche, se non van todas exactamente iguales, tampouco tal que non temos a regra aquí, ou que non temos esa historia. E se temos as patacas aquí, mira que truco vos vou enseñar. Mirade, vamos coller, mira, esta bolsa grandeciña. Sí. E vamos coller e vamos facerlle tal que así. As patacas todas para aquí. Home non. Home logo. Isto é fácil, non? O seguinte, podemos facelo nun cunco, claro. Isto é a modernidade que vos decía, a modernidade que tiñamos. E mira o que facemos. Vamos darlle así unha voltiña para que nos sea cómodo andar nela. Ourego. Para aquí. Así, ourego, sempre. Tumiño, veña, tumiño. Isto son cousas miñas. Podemos poñerlle o que queramos, Allo en pó, por suposto, tamén. Isto vai dar sabor, mordida, trasquichisqui, é un punto aí fuertiño para despois coller con todo. Se necesitamos máis, poñemos máis, pero creo que non. Un pouco de pemento doce, aí. E agora, con este pemento doce, mira o que vou facer. E aquí que teño almidón de maíz. Por agora ainda non llo boto. E mirade. Aquele show na comisión das festas. Hoxe vou falar tamén un pouco deso porque chego bravo. E como estamos con esa tradición, cando eu escoito tradición, voume a miña infancia, o meu pobo, a miña aldea, son do interior. Mirade, vámoslo ver. Isto xa quedou así, tal que así, está casi perfecto. Vale. Un pouquichiño de sal, home logo. Un pouquichiño de sal, despois, se queremos botarlle máis sal, botámoslle máis sal, pero era un chusquichiño de sal así. En ese chusquichiño de sal, a fariña, o almidón de maíz. Por qué? Isto sí que é un truco, mirade. A campá, cando estás no instituto e sona a campá, sales liscando po recreo, a apoyar ese bocata de chourizo de tortilla. Mirade, esa pouca fariña que lle vou meter aí, esa pouca fariña vai facer que se recubra, e que faga como unha costriña despois, que sexa un pouco cruxente e que teña por dentro esa pataca máis ou menos cocida. E, por suposto, un pouquichiño de aceite agora, para que xa non ten os líquidos, ese pouquichiño, xa temos controlado a base de aceite, e, por último, aí, e aí. Bueno, non me dirades que non é ben fácil, Isto dame ganas de pum, e que estale todo polos aires, pero non vou facer. Son ben pillabán a veces. Mirade, isto para aquí, e agora temos tan fácil como coller
unha bandexa do forno, unha bandexa do forno fácil, para toda a vida. Collémola aquí e facemos isto. Home, non. Escoitade, mirade. Non me digades que non é unha historia ben bonita xa. Xa temos a cor desta receita, xa temos nós. E ora falta o sabor, o sabor. Ímolas por así. Despois igual hai que ir movendas un pouco, así a medio camiño, de acordo? Para cando estén no forno. Pero agora, isto xa pinta ben así, porque están crúas, senón xa chupaba nunha, Vale, onde vamos? Ao forno, e chegamos, vamos. Vide comigo un segundiño, 200 grados, de acordo? 25 minutos e vamos poñer nesta altura, a media altura, de acordo? Aí, a ver se atinas. Toma aí e toma aí. Ahora, a bailar outra vez. E por que a bailar hoxe? Bueno, dicíavos, vou quitar isto, vou poner por aquí, dicíavos que a tradición lévame a miña aldea, a miña familia é toda, pois, do interior, non é de costa, indo que eu vivo na Coruña, pero o meu pai é de Frades e por aí. Por certo, deulle un beso a todas as nais, Rafa, é moi listo, a todas as nais, tamén yo dou eu, pero a miña especial Maruxiña, este vai para ti, Quérote moito, moito. Vale, mira unha cousiña. Que vamos facer nós con esta historia? Tiñamos o noso linguado por aquí, hoxe non vamos ter que picar ni nada, os coitelos van a estar casi como tal, xa fixemos todo o que tiñamos que facer disto. E isto quero que vixades como está desescamado. E non quero poñer moi porca a cousa esta, pero se vedes, é simplemente darlle co coitelo, mirade, vou facer un pouco para que o vexades, e xa van salindo as escamiñas, mirade, isto é o que quero. Hoxe, como isto emporca moito, non o vou facer desta maneira, pero, vale, deixo por aí, para que despois tal, e xa as teño feitas, adiantando un pouco o traballo. Traballo que non adiantei de todo, porque quero que vexades algo, mirade. Temos por aquí un, que xa está aberto, e por aquí outro. Isto débese facer a última hora que vos dixen, sobre todo isto, un pescadiño fresco como é. E mirade, ten por aquí esta galliña, de acordo? E se facedes un corteciño, sen moita bravura, así, de acordo? Un toque así, aí. E agora, prememos suave como un tal, e mira, xa sai todo o que tiñamos, ese estomaguiño que ten, vamos a coller un papeliño, eso sí, vale, para facer as cousas ben, mirade, isto é fácil, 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 porque moitas veces nos dicimos, pero tal, o pescateiro xa chufai, Abrazos pescateiros tamén, porque están aí desde ben temprano na lonxa comprando a un precio máis ou menos asequible e arreglado para que despois nós podamos comer como poidamos. E mirade, agora, simplemente frenando e xa quedou limpiño, quedou todo no papel. Mirade a tripiña, Isto é o que ten, ese estomaguiño fácil, porque é pequeno, facemos así, e xa temos todo limpo tamén. E este chisme, este linguado, quedou perfectamente limpo. E agora vamos a facer unha rebozadiña. E antes desa rebozadiña, de acordo, xa vamos poñer a nosa tixola ao lume. Home, non. A ver, tixoliña. A ver, mirade, poñemos por aquí. Hoxe vamos cocer con manteiga. Bueno, por que se coce con manteiga? E ademais chamase Menier. Ven de ben lonxe, non tan de lonxe que ven de Francia, de acordo? E eles teñen cousiñas, e moitas veces a graxa que utilizan, en vez dese aceite, utilizan esa manteiga, de acordo? Esa manteiga é verdad que ten toques de noz, ten toques de froitos secos, e ten unhas tonalidades que a este pescado vai quedar moi ben. Esta receita creo que é unha das máis pedidas de pescado do mundo. Flipa o que vos digo. Vamos a limpar este coitelo que non me gusta velo así. Unha das máis reconocidas do mundo. E como vos dicía, a tradición, esa tradición, temos la que traer a nós. Non me gusta nada a xente que se queda anclado nun sitio e que non se quede mover daí, ou outro que xa pensa no futuro e só o que ven agora é o mellor. Un pouquiño de unión con todo o que? Eu que son da cidade, que me gusta a marcha, marchuque, os sitios grandes, a tecnoloxía, cando mo paso ben de verdade, cando me vou a ribeira do río, tiro allí cunha palliña na boca, así, a facer o lorchan cos meus amigos, que a miña familia, e tranquilamente, un saltón por aquí, un grillo por ali, ese ambiente, eso sí que é bo. E chégame, bueno, cando penso nas festas, penso en petardos, penso en pólvora, penso en aldea outra vez. Polo tanto, casi que os meus mellores recordos da infancia non son xogando ali en Pablo Iglesias, que é onde xogaba eu, que tamén. Era cando me iba aos 15 días cos primos á aldea. E aí sí que facíamos estalotes, landras, paxaros... O sea, estábamos a todo, cas vacas, bueno, eso era unha maravilla. Mirade, 50 gramos de aceite, Dios mío, de manteiga. A ver, espabila, que estou na festa, xa estou con 2 vermús.
E mirade, pacatraca. E que facemos con eso? Vale, eso queremos que colla unha cor tostada, vale, e que se vaya aí fundindo. Por lo tanto, agora vamos a baixarlle xa o lume porque vai ter suficiente. Vamos necesitar que os nosos lenguadiños se vayan facendo nesta parte. Pero, nesta parte, cuidado con esas cousas. A cociña carga o diaño se non a poñedes ben. Mirade, e pasa ya o máis pintado, a min tamén, non só a vos. Aí queda, de acordo? E mirade o que facemos. Poñemos isto por aquí, de acordo? E aí de ter por aquí eu, para rebozar perfectamente. Fariña de toda a vida, vale? E simplemente voulle dar un tringli-tringli, pin, e para aí. Pero estamos esperando a que se poña medio torradiño, como cando estamos na praia. E así, nós, mirade, esas cores. Vedes esas cores? Aí xa estamos. Xa estamos a facer as cousas ben. Polo tanto, aí, lume medio, porque xa vai derretir, xa ten ese tostado, non queremos que se nos queime, e vamos directamente co noso linguado. Tasca e tasca. Non moita fariña, Isto digo sempre. Pode ir ca cabeza ou sin ela, pero eu, como son tan pequenos, vou deixar agora. Mirade, un par de triquitracas, así. Que pasa, bonito, como estás? Facemos ou non falamos? Mirade, parte de abaixo, parte de arriba, neste caso vai dar igual. Vou poñer un dun lado e outro de outro. Por qué? Sinceramente, se fora máis grande, vale, se fora máis grande o peixe, este é outro truco. Os lomos de arriba son máis gordos dun linguado, de acordo? Pero neste caso son prácticamente iguais, entón non vamos a necesitar ou precisar ter tanta historia, de acordo? Aí. Pero sempre vai poder ter un minuto máis por riba que por baixo, por ese grosor. Ao final, o calor é o que fai. Así que, mirade, é o que temos. Aí. E que vamos facer agora? Agora toca rumiar un pouco neles antes de botarlle ese azucre, ese todo. Vamos limpar ben isto, aí. E ven isto para aquí, e mirad o que collo. Unha culler, de acordo? Para ir facendo isto. Para ir, limpando neles, así. Isto vai ser moi sinxelo. Aí, eso é. O mínimo de todo. Boas, o que? Que va? Estou aquí hoxe atarefado, xa verás. Moi ben, pois eu veño da praia. E logo? Xa fun á praia, xa me arranxei. Deixei a mano facendo no churrasco, a nena poñendo na mesa e dixen eu, imos avisar ao cociñeiro a ver se vai enciar con nós. Ai, amigo, pois cando acabe a receita vou a tomar unha cervexa de sí, Home! Mirades están tal, que van torcendo do frescos que son. Viches como van? Torcidendo por aí. Hai moita xente... Linguado, hai moita xente. Espera un segundo, que mentre facemos isto, ainda lle vou rir algo. Cólleme aquel, Isa, un segundo, si para decirles, porque vasme contar algo. Mirad, hai xente que lle pon uns cortes por aquí, así, para que non enrugue. Vale, para que non retorza para arriba. Para que non retorza como o viste. Póñemo por aí porque non o necesito. Ai, non, eu digo, caramba, mira que cor, como se nota que esta é salvaxe do mar, verdade? Exactamente. Mira pa aí esa cor tan intensa. Cor intensa, é salvaxe como non é da ría. Claro, bueno, non é de piscifactoría, dixo eu. Non pasaba nada tampouco, Non, tampouco, pero é unha das diferencias, non? A cor, que sempre son máis intensos, verdade? Do mar, verdade? Claro. E por que será eso? Porque ao final, mira, eles comen outros peixes e daquelas son os que lle dan ese tono, así tan máis intensidade. Porque os que están na piscifactoría, bueno, están chalí, naquele espacio. A ver se é verdade o que vamos dicir agora, A ver se é verdade. Mirade que isto vai ser ben fácil. Mira unha cousa, te dis que comen polo que comen. O mellor será que tamén polo deporte. Tamén. Igual na piscifactoría ou por aí, igual non se moven tanto, despois no tal, móvense máis. E teñen máis graxa. E teñen máis graxa. Teñen un poquinho, sí. A graxa está máis infiltrada na carne tamén. Bueno, hai peculiaridades, pero vou dicir unha cousa. Porque se moven menos e estes, móvense máis e daquela teñen menos graxa saturada, sí. Exactamente. É unha cousa moi importante que teñen estes linguaos, tío. Que, cando son de piscifactoría, se ten unha piscifactoría, ollo, porque eu quero romper unha lanza contra eles, se ten unha piscifactoría que fai as cousas ben ecolóxica, que non lle dá piensos raros, verdad? Eso sabes. Totalmente, é boa calidad tamén, Sí, a ver, ao final cada un pois tamén é distinto, non? A ver, ao final, bueno, as piscifactorías tamén teñen un pouquiño mellor de precio porque son outras cantidades, non? Cada mar. Bueno, ten aí peculiaridades, mira que torradiño, Pero así como me gusta a mí. Vixe como controlo pouco a pouco tal, porque eso o son da felicidade, vai levar un minuto. A ver, entonces contame un pouco. Tamén os das piscifactorías dis que teñen menos riesgo de tanto anisakis como os outros, porque claro, aí sí que controlas, non sabes, o movimento que comen e todo. E nos outros non.
Daquela, ao final, cada un, eu penso que está ben o equilibrio. Eso é certo. Como sempre, en todo na vida, non? Exactamente, o equilibrio. Claro. Como vas ti de Pois, equilibrio? Eu ben, Eu cociño un Así, pé, non? se quero, Ti non facías así. Cando... Cando che facían, ai, Es que vais un pouco prexudicado. Ai. E facías, como era? Yo no. Así, eu estou ben, eu Yo estou no. ben. Estou perfectamente. Vale. Bueno, moi ben, pois daquela despois contamos contigo. Oiches, Dime. deu má cabeza que outro día contaron uns chistes. A ver, que son propios do noso compañeiro Rafa. Sí, a ver. Sí, pero hoxe O sea, non malos. faceu. Malos. Claro, bueno, a ver como os que conta Rafa. E xo, hoxe vou facer eu de Rafa. A ver, mira, que animal é o que é? Peixe e can, a vez. Peixe e can. Claro. Pixicán. No. O linguau. Guau. Linguau. Vale, entendino. Claro, bichos. Ostras, macho, como... Rafa, ven aquí, Rafa, ven aquí. Tes a competidora nata. Voulle quitar o posto a Rafa. Esto está, vou no callar para un platillo. Moi ben, Vou vamos por ali. contar A outro, ver, eh? outro chiste, porfa. Si, vamos contar outro. A ver, cal é o peixe que vai sempre de último? O peixe? Que vai sempre de último? Non, o Eduardo. Fini, é que non sei, son malísimo para isto. O delfín. Es el delfín. Vai sempre de último, es el delfín. Non me lo puedo creer, non me lo puedo creer. A mí faime gracia algún, eh? Escoitate, mirade isto. Ora sí, un segundo, Isa. Ai, deixas a cremilla, O así, delfín, deixas eso vale, así. mira o que vai pasar. Isto está feito. Son pequeniños e non necesitamos, non empregamos nada máis para eles. Polo tanto, Moi facemos ben. así e tal, pero esta salsa ainda vamos a practicar con ela un pouco. Pois marcho Nana. daquela. Mira. Non, outro chiste. Outro, por favor. A ver, que lle di un peixe a outro. Blu, blu, blu. Nada. Nada. Así? Bueno, esperamos, te trai uns linguaus eses. Vale. Adiós, Chao. delfín. Ata despois. Adiós, delfín. Teñome que rir porque tiñame que rir. Pensamos que me fixo gracia. A quen lle fixo gracia? Pero esta que está tomando cañas con Rafa. Estaba na praia con Rafa. Que chistes máis malos. O de nada, bueno, o delfín gustoume. Bueno, non sei, xa non sei se me gustou ou non. Mirade isto. Isto sí que me gusta. Ten o sabor a peixe, de acordo? E agora volvemos a meterlle lume, eso sí, ben mínimo, de acordo? E que temos por aquí para facer esta historia? Mirade. Teño un limón, de acordo? Que sí que o vou cortar. Un limón e teño unha reducción de caldo de polo. Aí onde está un pouco a gracia. É un pouquiño máis desta historia, aquí. Un chatiño, así, porque isto é o que vai recubrir todo isto. Vamos ver as patacas, mentres isto afunde. Un segundiño, vide comigo, a ver como van. E teremos que movelas. Ah, amigo, mira, vamos facer unha cousa. Vamos facer unha cousa que hei de ter por aquí, mirade. Rapidamente, vou coller isto e vou nas mover. Vou por un tenedor ali, vale? Vamos a por un tenedor un segundiño. Veña, escoita, vamos a movelas porque creo que igual é necesario. Collemos isto así e levo pali, vide comigo. Vale, así é como na casa facemos isto, aí, vale, e aquí, mirade, quedalle ben pouco, xa están con ese aceitiño, movéndose de ben, mirade como se moven. E que fago eu? Bueno, pois eu como teño esta historia, e quero que se fagan por todos os lados, vou nas ir movendo un pouco, de acordo, así, sobre todo as que son máis gordiñas, vale, para que se sigan a facer, vale, porque isto ahora en 10 minutiños, está feito prácticamente, pero teñen que xirar, por que? Porque esa costra que teñen en riba, esa fariña que lle botamos antes, vai facer que todo sexa perfecto. E isto despois con ese rustridiño, así, eu creo que así é perfecto, de acordo, mira, aquí, collemos isto, de acordo, cuidado, arriba, home logo, e que siga facendo 10 minutiños máis, collemos por aquí, e agora recollemos eso, mirade, para aquí, para aquí. Vale, temos a manteiga xa perfectamente derretida, perfectamente derretida. E que facemos? Collemos un coador, collemos o coador e facemos unha cousa ben bonita, que é darlle limonciño a esta receita. E a máis, aí, como son deus lenguadiños, de acordo? Vale, vou meter todo o limón. Gústame ben ese sabor. Aí, o coador era para que non fagamos cousas raras. Aí, perfectamente. E que facemos con isto tamén? Poñer un pouco. Agora sí,
Agora xiramos a voltereta de todo. Un pouco de caldo de polo reducido. Aí, ben paseniño. Perfecto. Con ese chacachá. Viches como vai? Perfecto, poñemos por aquí. Agora, a última hora de todo, antes da salsa, facemos as nosas historias aquí, o noso saliño, porque esa salsa vai vir aquí. E o que vou facer é deixar xa todo preparado, deixando reducindo isto e cortando un pouco de perixel, vale? A ver, para acabar a receita. Así que dádeme un anaquiño, que vou facer un xifonade tranquilamente, e mentras eu meto este perixel no seu sitio, emprato todo e ensino-vos o resultado final cas patacas e co menier. Para facer esta receita, comezamos cortando as patacas en cuarteiróns. Metámolas nunha bolsa de conxelación e engadímoslle tomiño, pemento doce, allo en pó, ourego, sal, maicena, aceite e remexemos. Espallamos as patacas por unha bandexa e enfornamos uns 30 minutos a 200 graus. Limpamos e visceramos os linguados. Botamos 50 gramos de manteiga nunha tixola ata derretela. Mentres tanto, enfariñamos os linguados e botámolos á tixola até que douren e reservamos. Despois, botamos os outros 50 gramos de manteiga na tixola e engadimos o zume dun limón, a reducción do caldo de polo, facendo unha salsa menier. Empratamos co perexil fresco e que comeza a papatoria. E por riba acabamos a receita a tempo para que a podades ver. Ei, tradición e modernidade, todo ao mesmo tempo. E poden, Si, o paso doble, mailo o reggaetón. Cal é o mellor? Eu non o sei. O que vos digo é que temos que intentar xuntarnos todos. Co veciño tamén, con ese que te levas mal. Co amigo tamén, coa túa irmá se tes unha discusión. Hai que entenderse, de acordo? O mellor nesta vida é entenderse un co outro. A modernidade tal é todo na vida. E se algún non quere entrar polo aro, mandadevos o Xachebo, que teño aquí receitas para alegrar o corazón. E xa verás como despois xa o entende. De acordo? Portádevos ben. E amoriño!